bo día. Imos comezar cos sorteos da primeira división mini. Neste caso imos facer en primeiro lugar o masculino. Pedir desculpas primeiro de nada pola demora no inicio do sorteo. Comentar que temos un problema con un informe dunha acta que moi probablemente afecta o resultado dun encontro que varía unha clasificación e, por tanto, hai dous equipos que poden variar de grupo, co cual, ata que teñamos a resolución, que en principio non poderá ser ata o mércores, non poderemos facer o sorteo do grupo A2 nin do B1, co cual faremos o sorteo dos grupos A1, B2 e B3. Comenzamos co grupo A1. Os equipos deste grupo son Ría de Ribadeo, Estudiantes de Lugo, Bebol, Novo Básquet, Revio Obradoiro e Galogrín. Neste grupo hai dúas solicitudes, unha é non coincidencia de Estudiantes de Lugo con Ensino, que non poderemos sortear hoxe, e a outra é do Galogrín, que quere comezar xogando fora. Co cual, o que vamos a facer é asignar número ao Galogrín, que as xornadas de fora son o 1, o 2 e o 3, co cual vamos a asignar xa o número 1 ao Galogrín. Estudiantes de Lugo quere non coincidencia con Ensino, e para intentar favorecer un pouco de cara aos partidos da fin de semana, porque outro grupo no que está Ensino non pode xogar, vamoslle dar un encontro de xogar a primeira xornada na casa o Estudiantes de Lugo, que sería o número 4. E o resto dos equipos, pois como sempre, van a sorteo, que son Ría de Ribadeo, Bebol Ourense, Nexo 8 ETT Novo Básquet, e Revio Obradoiro. Ben, pois co número 2, xa que un estaría asignado a Galogrín, iría Revio Obradoiro. O número 3 sería para o Bebol Ourense. O 4 xo temos asignado a Estudiantes de Lugo. O número 5, Nexo 8 ETT Novo Básquet. E o número 6 para Ría de Ribadeo. Ben, grupo A1 sorteado. O grupo B2 estaría compostos por Fisioterapia FIS Básquet Ferrol, Golfiños, Óptica de Ana Omeco, Almacéns Gamallo Avexinzo e Básquet Coruña U11. Neste caso temos dúas solicitudes. Dámonos unha opción en caso de que houbera coincidencia de solicitudes. Básquet Coruña, neste caso, solicita o número 4 e Básquet School tamén, pero danos a opción do 5, co cual asignamos o número 4 a Básquet Coruña e o número 5 a Fisioterapia FIS Básquet Ferrol. Ben, o resto dos números irían ao bombo. Como é un grupo impar, vamos a incluir neste sorteo un descansa tamén. Irían Golfiños de Sada, Óptica de Ana Omeco e Almacéns Gamallo Avexinzo. Ben, co número 1 iría Almacéns Gamallo Avexinzo. Co número 2 Golfiños Sada. Co número 3 sería asignado a Descansa.
4 e 5 están asignados a Básquet Coruña e Básquet School, e o número 6 sería Óptica de Ana Omeco. Ben, quedaríanos ahora o grupo B3, que é un grupo de 4 equipos, no que estarían Fundación Educación e Deporte Santiago, CAP Pontevedra, Boscos Salesianos e Maristas Coruña. Neste caso, hai solicitude de Maristas Coruña para comezar xogando fora, que serían o número 1 e o 2, co cual se asignamos o número 1 a Maristas Coruña. Os outros equipos van a sorteo, que son Fundación Educación e Deporte Santiago, CAP de Carsa e Boscos Salesianos Blanco. Ben, o número Maristas, o número 2 CAP de Carsa, o número 3 Boscos Salesianos Blanco e o número 4 Fundación Educación e Deporte de Santiago. Vale, cortaremos este sorteo e a continuación faremos o Primeira División mini femenino.